Tras finalizar a primeira fase de humanización no casco urbano de Ribeira, o Concello estuda ampliar a peonalización a un novo treito na rúa Rosalía de Castro, comprendido entre Marcial de Adaliz e a Casa do Concello. A proposta de ampliar o plan de peonalización dende a praza do Concello ata a rúa Marcial de Adaliz semella que non convence demasiado. Os veciños consideran que quedaría demasiado limitado o acceso rodado ao centro de Ribeira. Claro, se cortan este tramo, por onde vai a xente lá? A xente ten que dar a volta, agora tamén queren meter outra calle, dirección única, e por onde vamos a ir? Polo aire para as casas? Para salir da casa fai-nos falta media hora porque os semáforos nin funciona, nin hai un guardia de tráfico que regule sobre todo a hora dos colegios. Para chegar á iglesia é imposible, é impensable. Se queres levar unha persona maior ou ao cementerio, tes que chegas antes a Palmeira ou a Puebla do que chegas a calquera punto de Ribeira, o sea que eu vexo moi mal, vexo que está todo como un caos. Se ben a ampliación non ten moi boa acollida, o certo é que os ribeirenses si están satisfeitos co treito xa peonalizado que se abriu ao público, posto que supuxo unha importante dinamización do comercio local ao tempo que se gañou un novo espazo de lecer. Queda ben, pero os coches que van a facer con eles? Vanos a levar á cabeza, pois as tiendas queren comprar, Quedou preciosa, quedaron eses bancos para que se senten e todo. Un dos principais colectivos afectados por este cambio será o dos taxistas, posto que a actual parada tería que mudarse á Rúa de Lugo. Entre estes profesionais hai disparidade de criterios. Mentres uns ven con moi bons ollos a peonalización de todo o centro, outros consideran que sería preciso regular mellor o tránsito dos vehículos de servizo público por estas zonas. Nos contento, a verdad, que non estamos, a máis queríanos polo menos que nos deixaran pasar pola peatonal, que non nos digan nada aos municipales, motivado porque sempre hai que buscar unha persona que está enferma, que che chaman, ou un que marcha ás 4 da mañán e tes medo de entrar por calquera cousa, quería a ver se nos informan. Pois eu estou de acordo en que peatonalicen o casco vello de Ribeira, canto máis millor. Cabe duda que o pueblo das persoas, non é dos coches. E a nos poñeranos donde mellor lles interese para entrar e para salir do servicio de casa. A próxima semana, os representantes de todos os colectivos afectados terán ocasión de expoñer o seu punto de vista nunha nova reunión da Mesa de Accesibilidade de Ribeira.